a longametraxes. Ui, vale. Saíume agora o... Saíume... Estás silenciada, Sara, desculpa. Nada, perdoade, que tiña que empezar a gravar cando vos presentei, pero tuven aí un lapsus, e para que non perda todo o mundo de ver este encontro, empezo agora, disculpade, a xente que non queira despois salir na ronda de preguntas pode quitar a cámara ou falar polo chat. Perdón, xa vos deixo. Nada, dicía que claro, que dependendo do sector no que traballes, pois esos datos non son exactamente así, depende se traballas na ficción, se traballas en documental. Por exemplo, en animación as mulleres guionistas son o 1%. Quero dicir, depende moito do sector no que traballes. E eu creo que non hai datos de programas. Creo que todos os estudos se centran en longametraxes documentais, longametraxes de ficción, en televisión, en ficción, pero non en programas. Entón, creo que non hai un estudo que recolla os datos o 100% de como é a realidade, vale? Despois, os datos que nos dan os estudos reflíctense na miña experiencia profesional? Sí, sen dúbida, máis ou menos. Eu sempre, o habitual é que fose a única muller en equipos de 3 homes. Entón, pois, máis ou menos era como o 25% do equipo. Así que, nese sentido, a miña experiencia sí coincide máis ou menos con eses datos, non? Arredor do 25%. Eu traballo fundamentalmente en series de televisión, en ficción, e é un sector moi masculinizado, no que cada vez hai máis mulleres, é certo, pero aínda non se chegou a esa paridade ou a compensar un pouco esas cifras. E, sobre todo, onde máis diferenza hai é nos postos de responsabilidade, nos postos de creación, nos postos de coordinación e nos postos do que hoxe en día se chama isto que se chama showrunner, de produción ejecutiva, esa figura de creador, produción ejecutiva, no que hai máis homes que mulleres. De feito, en Galicia, por favor, que alguén me corrixa se me equivoco, porque igual falo de memoria, pero eu creo que esa figura de creadora / produtora executiva de momento non existe na ficción de televisión en Galicia, e levamos unhas cantas series feitas. Entón, isto é unha problemática porque, efectivamente, eu creo que cantas máis mulleres en postos de poder haxa, máis mulleres entrarán a formar parte deses equipos e iso vai influir nas historias que se escriben, nos personaxes que se escriben. Creo que está todo relacionado. Non estou dicindo nada novidoso ni nada revolucionario, non é física cuántica, é simplemente unha relación causa-efecto. E nada, se queredes, xa falei bastante, se queredes paso un pouco a pelota ás compañeiras. Non sei, Inés, no eido da televisión. Por alusións. Cando eu solamente traballei en programas e en non ficción, que para min é algo importante, que é algo que creo que non se entende tampouco, porque moita xente aínda hoxe, igual que cando empecé, non entende que se lle chama non ficción porque traballamos arcos argumentais, porque facemos tramas, porque inxestamos moitísimo material, sobre todo o ano pasado foi moi interesante, traballei nun reality, inxestamos moitísimo material e de repente escolles ti que tramas traballas, que ensinas das personaxes, como as creas, e moitas veces eso non se entende. Dende, por suposto, a produción executiva, pero tampouco entende ninguén, nos teus compañeiros, non se entende que significa ser guionista na non ficción. Agora mesmo traballo seguramente no primeiro programa dende hai moitos anos que non ten guionista, porque é un programa.
Entón, como o único que fago é explicarlle aos meus bonecos de non ficción como poden ser personaxes diante da cámara, porque aínda que non señan actores, eles non son esa persona que se está mostrando. É dicir, un cociñeiro non é como sale diante da cámara, lle explicas como estar cómodo, lle ensinas como ser un personaxe, como defenderse, como actuar, como reaccionar, e eles traballan unha personaxe que eso non está reconhecido por ninguén. Xa logo, e aí falo desde a miña perspectiva como muller, cando eu empecé en non ficción, as mulleres son redactoras, non son guionistas. Para min ser guionista implicou oficio, o sea, traballar e que un xefe dixo, pois é que sí que eres guionista, porque estás facendo labores de guión, estás dialogando, estás elaborando arcos argumentais, estás facendo tramas, falo de Larpeiros hai moitos anos, no 2008. De feito, estaba considerada serie, cobraba dereitos da SGAE, porque sí que se traballaban as tramas das personaxes. E claro, na empresa non se tomaba en serio. Explicarlle ao xefe que tiñamos que ter dereitos como guionistas foi moi complicado. E para eso, neste caso, o labor do noso sindicato, da AGAG, foi fundamental. O sea, recoñecer a importancia que ten xa como profesionais, pero sobre todo como mulleres, que creo que estamos moi minorizadas en programas, pois para min foi un antes e un despois. O sea, formar parte dun colectivo que nos apoia, que nos entende. Evidentemente é moi diferente traballar, Lidia explicaba o que para ela é o sector, para min é outra cousa, pero traballamos con moita seriedade e iso moitas veces non se entende, que crear un formato tamén é serio, aínda que non estés na ficción, digamos. Entón, iso, complicado explicarle aos teus compañeiros no traballo, xefes, sen dúbida, e dende logo que a muller, para min, necesita un pulo, necesita unha axuda brutal por parte das entidades, non sei, da AGAG, neste caso, por darnos presencia, por darnos voz, porque eu de verdade que o vexo en rapaciñas novas que empezan e que nin se plantean ser nada. O sea, eres unha tía, eres redactora. E se eres guapa, haces pantalla. E é un pouco duro, porque dá a sensación de que vivimos no ano 83, a veces. Eu lembro cando se puxo de moda en España, cando se importou o termo de unscripted, cando de repente todas as plataformas teñen un departamento de unscripted que é moi potente, e de repente na prensa e nas redes sociais traducíase como sen guión, sabes? Que era como unscripted, unha traducción literal de un programa sen guión, e non, programas de non ficción, pero que teñen guionistas detrás e efectivamente había como un descoñecemento dese sector, non? Porque moitas veces se falan moitas veces non, falase moito máis da ficción que da non ficción. Eu creo que tamén aí, nese sentido, as que traballades nesa parte do sector, estades como doblemente segregadas, por así dicilo, por ser muller e por riba por traballar nun sector que é moito menos coñecido, incluso entre os propios guionistas. Non sei se ti o ves así. Sí, sobre todo ao principio. Ahora, sobre todo dende que nos coñecemos, cando, digamos, eu cheguei a AGAG a través das charlas que se daban e me empezou a interesar, non, que de repente coñecín que tiña esa posibilidade de acceder a todo ese material que nos achegábades. Para min foi un antes e un despois, pasar de estar moi soa a sentirme acompañada. E grazas, xa vos digo, para nós, non sei se foi no 2011, 12, 13, por aí, de repente na mesma empresa, 3 persoas que facíamos labores facíamos argumentos, traballamos coordinando salas de edición, se nos recoñeceu que éramos guionistas. E a categoría profesional, que é fundamental, e tamén un pouco en créditos, o sea, cousas moi básicas, que non estás pedindo nada. E aí de repente dices, pois xa non estou solo.
E claro que sí, de repente tes algo que dicir frente ao mundo, non? Pois, e non te sintes tan incomprendido. Que non sei... Bueno, non sei se Eire ou Ángela queren engadir algunha cousiña máis. Das de ti, Ángela, doulle eu? Non, fala ti. A ver, é que, eu nunca reparara no dos formatos que estades comentando, pareceme fortísimo. Eu, na miña experiencia, ata agora, só traballei nun circuito de baixo orzamento, non, case de orzamento cero. Ou seja, esa é toda a miña experiencia. E neste contexto só traballei con mulleres, nunca traballei, chamais traballei cun home nos equipos. Pero son consciente de que isto é como super remoto dentro da industria. Neste sentido, como que creo que hai unha fórmula, o sea, é a constatación, esta experiencia de que hai unha fórmula matemática que se repite sempre, que é que a máis investimento de capital, menos presencia das mulleres, ou seja, e sae sempre como unha demanda recorrente e super explícita, ademais, ou seja, aí está. E non sei, neste sentido dos datos, sempre me preocupan como que non recollen todo o sufrimento que hai detrás, en realidade, porque hai unha batalla psicolóxica diaria que libramos, non, desde os nosos distintos eidos. Sí, un pouco en co que acabas de dicir ti, creo que de aí ven a etiqueta do famoso cine intimista, non? Que sempre se adoita asociar ás mulleres e non é porque as mulleres pagamos de serie cine intimista, senón é que os orzamentos que manexamos son moi inferiores aos que manexan os homes, entón temos que facer pelis pois máis indies, máis igual de corte máis intimista, pero ben dado porque non tenemos o acceso a grandes producións, non? Porque unha muller non vai poder hacer unha peli de acción con explosións, non? E creo que ao final sí que é certo que tamén non hai agora unha conciencia, pero de que temos que acceder a máis postos, pero realmente a representación non é tal, porque se ves os datos, non? Pois o que comentabas ti antes, Lidia, un 30% é que non estamos nin preto da metade. Entón, creo que sí que o paso que puidemos lograr esa conciencia de que hai que cambiar esta situación, pero aínda queda moito por facer. Sí, eu concordo en que queda moitísimo por facer. Xa digo, é un camiño, creo que estamos agora gañando posicións pouco a pouco, pero bueno, que sobre todo para as máis novas é moi difícil. No mundo, eu falo sobre todo do mundo das series. É un mundo moi complicado de entrar, porque efectivamente, cando tes pouca experiencia, pois un produtor non se quere arriscar tanto a darlle pois unha serie que son moitísimos cartos pois a un guionista que non ten moita experiencia, así que é difícil gañala se non traballas e é difícil traballar se non a tes. É un pouco unha contradición, non? E o dos orzamentos estou completamente de acordo, que é unha cousa que orixinalmente no cine non pasaba, porque nas orixes do cine pois había xente como Frances Marion, Anita Loos, que eran as jefazas, eran as guionistas principais en Hollywood, as que máis cobraban. Frances Marion, aparte de ter 2 Oscars, era a tía que máis cobraba no momento, home ou muller, a guionista que máis cobraba en Hollywood. E de repente, cando o cine se convertiu de unha explosión e se convertiu nun negocio da hostia, de repente empezaron a prescindir das mulleres guionistas, pero nos inicios estaban aí. Xa digo, Frances Marion cobraba $3.000 a semana, que era como unha pasada en 1919, sabedes, que é unha barbaridade. Quero dicir, efectivamente, de repente, cando o cine se converteu nun mega negocio, apartaron as mulleres de aí. E agora, o que estamos vendo é que cando hai
digamos, produtos que teñen orzamentos máis baixos, falábamos algunha vez da ficción sonora, por exemplo, que sí que vemos como unha oportunidade de meter aí o pé porque pensamos que pode ser a forma de entrar no mundo laboral do guión, non? O que sí está claro é que eu non vexo cal é a diferencia entre confiar nun guionista home ou confiar nunha guionista muller a hora de facer un produto dun alto presuposto. Eu digo que aí nese sentido non tería que influir. Xa digo, para min, polo menos na ficción de series, o máis importante é que haxa mulleres nos postos altos, porque ao final mulleres guionistas nos equipos de guión pois cada vez vai habendo máis, pero iso non é necesario. Necesitamos máis, que haxa máis diversidade. E diversidade en todos os sentidos, xa non o digo só diversidade de xénero, sino tamén diversidade, que para min é unha cousa moi importante, de clase social. Porque o guión, os estudos de guión son estudos que son moi caros, e non todo o mundo pode permitirse acceder a eses estudios. Os máster de guións son carísimos e aí, digamos, eu creo que canto a diversidade socioeconómica, o guión é unha asignatura pendente no guión e, por suposto, en canto a diversidade xa non vos digo, a parte de mulleres discapacitadas, mulleres racializadas. O guión, en xeral, temos un audiovisual que está moi ben, que eu non quero criticalo, pero non reflicte a realidade na que vivimos. Eu sempre digo que eu escribo porque non me gusta o mundo no que vivo e quero cambialo. E quero escribir historias na que ese mundo é un pouco mellor. O rollo que me deixen escribilas e que me deixen facelas, non? Estou me enrollando moito, podedes cortar cando que irades, pero, bueno, que vai un pouco por eso. Eu xa vos lo digo, os cartos, o asunto económico é fundamental, claro que sí. E Lidia, crees tamén que o tema de, no teu caso, que traballas en ficción, en series, crees que o xénero, o sea, thriller ou se é unha comedia romántica, que tamén influe a hora de contratar a unha muller ou un home, que se decantan máis por un? Claro, eu traballei en dous xéneros que son... No que máis traballei foi en comedia e en thriller. Así que non sei se son a persoa axeitada para contestar a esa pregunta. O que si vos podo dicir é que a min ás veces chámanme de productoras, pois porque necesitamos la sensibilidad de una mujer, o sea, traducción, tedes un equipo de todo pirola, se necesitades unha tía porque considerades que tal, pero bueno, a min ao mellor a min dixeronme ás veces, no, que ben que esteas no equipo porque así podes potenciar as tramas románticas, e eu dicir, non biches nada do que fixen no meu traballo anterior, verdade? Quero dicir, eu dedícome a matar peña, non a traballar as tramas románticas, sabes? Entón, é verdade que hai xente que ainda está despistada nese tema, non? Pero eu creo que cada vez menos, pero sí que hai como unhas concepcións de que as mulleres escribimos determinadas historias mellor e que como que somos máis sensibles e como que non, eu non me considero nin máis nin menos sensible, pero bueno, aí xa vos digo, tiven a sorte a sorte e o traballo, porque traballei moito para entrar aí, de traballar moito en thriller, que cando falo con outras guionistas pois de outros sitios sempre me din, ostras, que sorte, que ben, poder traballar en thriller, porque é un xénero no que non hai moitas mulleres e que me sorprende moito porque tradicionalmente en toda Europa o thriller é un xénero moi de mulleres, de escritoras e de guionistas mulleres.
Aí, o meu maior referente é Sally Wainwright, que é unha señora que escribe uns thrillers maravillosos. Así que non sabría dicir. Eu creo que sí que hai a concepción completamente errónea de que as mulleres escribimos mellor certo tipo de historias, pero que xa digo que non a realidade é outra, cada unha, segundo sexa a súa personalidade, a súa bagaxe, os seus coñecementos, pois escribirá os seus gustos, escribirá mellor unhas historias ou outras. Bueno, non sei se igual Ángela ou Eire lle apetece comentar un pouco este tema, se elas opinan o mesmo. Eu penso que sí, eu creo que ao final os xéneros non teñen que ver, valga a redundancia, co xénero. É dicir, ti podes ser muller e escribir unha peli de terror con moito sangue, moita violencia, ou querer escribir un drama intimista, non? Pero que non debería estar condicionado porque sexas home ou muller. De feito, hai homes que tamén escriben dramas intimistas. Non, entón, sí que creo que igual, non sei se é como un desvío de onde está o problema real, que son os cartos, máis que haxa non sei, unha tendencia real de que as mulleres prefiramos escribir sobre pois historias íntimas, moi sensibles, e creo que vai máis por aí a cousa. Logo, o que sí creo é que unha muller pode aportar, pois, non sei, igual retratos máis reais, pois non sei, por exemplo, cando ves unha nai que ten 4 fillos nunha serie ou 3 fillos, está sempre perfecta, probablemente, creo, porque eu non son nai, pero se unha muller guionista estivese aí, diría que isto non é así, non? Sí que é certo que hai moitos retratos femininos que creo que por, quizais, ausencia de mulleres, sí que son como moi clichés, moi estereotipados, e sí que iso sí que para min é urxente, non? Cambiar como, si non sei, escoitei que igual alguén quería intervir ou non? Vale. Non, creo que Sí, non. sí que creo que isto sí que creo que unha muller pode dar unha óptica diferente, non? Neste aspecto. A min pasoume, non sei se a vos, a primeira vez que cando vin creo que está no piloto, o piloto de Fleabag, o chiste da dor da regra no metro. Eu lembro cando vin ese chiste que o día seguinte fun á sala de guión onde todos eran homes, compañeiros maravillosos, debo dicir, porque tiven moita sorte, e comenteilles, hostia, onte vin un chiste que foi das primeiras veces que pensei, este chiste non o podería escribir un tío nunca na puta vida. E de repente, pois ese tipo de cousas fanche pensar, non? Efectivamente, hai certo tipo de historias, ou as mesmas historias, pero contadas desde outra perspectiva, que non se están contando, joder. É tan sinxelo como iso, non? Que xa se contaron desde outra perspectiva moitas veces e agora pois é xusto que se conten dende a nosa, penso eu. Eu Logo, estou... Perdón. nada, non, só ia dicir unha anécdota que outro día li unha noticia dunha intelixencia artificial que analizou non sei cantas obras literarias para facerse unha idea de como se describían aos homes e as mulleres nos libros, non sei cantas obras analizou, pero un porrón delas, e sí que como que se chegou á conclusión de que os homes se describían pois con adxetivos que aludían á súa personalidade, que eran valentes, que eran intelixentes, que eran intrépidos, que eran non sei que, e que as mulleres, a maioría das veces, describíanse en función do seu aspecto físico. E claro, como non vai condicionar isto se o home se presenta con adxetivos que,
que ao final son interesantes para que a historia avance, a muller simplemente é como algo aí bonito, que, bueno, sí, igual pinta un pouco en algún momento da historia, pero que realmente se son, o importante é como luce, ao final é que, claro, non hai chicha aí. Fixérase un estudio hai uns anos das películas de princesas Disney, que era moi divertido porque nas pelis das princesas Disney porcentualmente falan máis os homes. Que dicía, como é posible? Como é posible que falen máis os personaxes masculinos que nas princesas Disney, tío? O sea, era como, joa. E é verdade, a ver, eu penso que cada vez máis se escriben máis personaxes femininos, é unha tendencia dos últimos anos. A cousa é que tipo de personaxes femininos son, non? Porque é moi fácil, cando non coñeces unha cousa, cando non coñeces algo ou cando escribes algo desde fora, é moi sinxelo caer no estereotipo, no que xa se contou antes, ou sabes? Entón, a min pasoume moitas veces bueno, pasoume algunha vez de que me dicían, pues, que me rebatían algo sobre un personaxe femenino, e que me dicían, es que yo conozco a muchas mujeres, pero que eu son unha, eu son unha muller, colega, sabes? Dame igual que coñezas a 1 millón de tías, dame igual, sabes? Entón, é eso, que ao final é interesante que haxa pois, máis personaxes femininos e máis personaxes femininos de calidade, non? Con capas, con poso e diversos. Porque que tipo de personaxes femininos hai, non? Eu, por exemplo, sempre o digo, sempre fago ese chiste de que eu pois fun gorda toda a miña vida e o que me ensinou a ficción é que eu non podo ser protagonista da miña vida. Eu podo ser a amiga da protagonista, sabes? A amiga gorda da protagonista, pero non podo ser protagonista. E eu, por exemplo, bueno, pasoume antes, pero porque non é algo novo, pero estaba vendo a serie máis vista na BBC o ano pasado, que foi The Tourist, que é un thriller con tintes de western, unha cousa como moi masculina e tal, e o interés amoroso principal do protagonista masculino é unha tía gorda. E de repente, que pase eso na serie máis vista de BBC, a min petoume a cabeza. Empecé a dicir, hostia, igual está empezando a cambiar as cousas. E porque é super importante a representación na pantalla, xa digo por eso, non digo que todo Dios escriba personaxes femininos gordos, pero que é verdade, é que hai unha falta de representación de personaxes eso, con diversidade de todo tipo. E é super importante que normalizar o que é todo tipo de personaxes para que o noso audiovisual sexa máis diverso e máis semellante ao que é a realidade, non? Que sería o ideal. Que estades comentando moi interesante porque o mesmo ocorre en programas, o sea, o habitual é que os homes son os protagonistas da súa trama, dame igual que sea un programa de tarde, un magazine ou un programa de cociña, por favor, ou os homes son os protas e teñen unha wing woman, cando hai sorte. E entón está a veciña que entra en escena para comentar algo, ou as copresentadoras, que son adornos en moitos casos, que veñen a aportar luz e salero femenino a certos momentos do programa. E eu creo que se nota, non sei se a que hai un cambio ou a presencia de mulleres na creación de formatos ou cando temos a capacidade como nós creando ou dirixindo formatos, como é o meu caso, que de repente lle podes dar un papel distinto. E a muller é protagonista da súa trama, o sea, ten trama propia. Decía onte Eva Soriano, no programa este novo de Movistar, decía que era 8 de marzo e que estaba ela presentando e que iba a estar presentando as próximas semanas tamén porque non era unha excepción. O sea, non é que lle deixaran presentar porque era 8 de marzo. E non hai tantos anos que unha muller presentara un late era unha aposta
e agora gañouse moitísimo terreo nese eido, pero aínda así sempre, ou eu teño a sensación de que cando de repente lle dan a unha muller a presentación dun reality en plató, non a que axuda dende a illa, ou que lle dan a presentación dun concurso a unha muller e de repente a que vira as letras é o home, hai un cambio de paradigma, senón é o mesmo que lle ensinábamos que as princesas Disney, os nenos e as nenas que están vendo na casa, que os homes protagonizan e as mulleres acompañan, e é un problema gravísimo a nivel educativo que ensinamos e desde a tele pública, ademais. Claro, E- que non, sí, fala. non, eso ia dicir que ao final, bueno, sí que creo que somos conscientes da importancia do audiovisual na nosa, cando medramos, na nosa cultura, a presencia enorme que ten, porque moitos nenos pois pasan moitas horas vendo a tele ou eu que sei, pois a importancia ou a influencia das series, das películas, e se ti és unha nena e os teus referentes son sempre tías 90, 60, 90, que é maravilloso que existan esas mulleres tamén, pero que hai máis. Non só existen esas e non son só exitosas esas, ten que haber máis. E claro, eso, cando ti és cativa e non tes unha capacidade de racionalizar todo isto que estás vendo, claro, ao final é que o mensaxe que lles queda é pois moi lamentable. E non son os personaxes femininos. Hai o ano pasado creo que se publicou un estudo de CIMA sobre os estereotipos na ficción de televisión nas series españolas. E claro, os estereotipos dos personaxes femininos e dos personaxes masculinos. O sea, o tipo que ten que salvar a todo Dios, o el chico malo pero que en el fondo quiere redimirse. Quero dicir, hai unha serie de estereotipos tamén masculinos que hai que ir cambiando tamén, non? Que de repente pois, un home poda chorar pois nun formato ou nunha serie ou nunha película e non pasa nada, que non hai ningún problema con ese tipo de cousas. Eu creo que eso, que a diversidade nos equipos de guión vai axudar a diversidade nos personaxes e vai retroalimentar a diversidade da sociedade, porque efectivamente eu estou completamente de acordo co que di Ángela, de que do papel fundamental na ficción para crear modelos na sociedade, e que é así. Entón, ti, se de repente na ficción non hai personaxes femininos maiores de 50 anos que son desexados por tíos, de repente é como si non existise o sexo na terceira idade. De repente hai unha serie maravillosa en HBO que di que vamos a explorar a sexualidade na terceira idade e a xente flipa e di, hostia, que los viejos follan. Pois sí, hai que normalizar ese tipo de cousas. Por eso digo que non é pedir moito máis que a ficción e a televisión, bueno, as series e os programas e o que consumimos, os produtos que consumimos, sexan máis parecidos ao que é a vida normal, non? Ao que é a realidade. Eu nese sentido, como a veces entro nunha especie de crise metafísica existencial coa industria, porque non entendo moi ben a falta de visión que hai a veces, no sentido de si todas concordamos en que diversidade nos equipos de guión transforman as representacións e na importancia destas representacións, por que non se incorpora máis diversidade? Ou seja, nunca vou pensar que a industria o vai facer polo proxecto democrático de xustiza social e xa está, non? Pero por que non o fan se é máis rentable? Por que non recoñecen a toda esa diversidade como segmentos, non? De target, de identificación, non? Sí, porque eu creo... A falta de perspectiva.
Eu creo que o sector é un pouco como o Vaticano, non? Que van van un pouco por detrás da sociedade e facendo cambios moi lentos. E nese sentido teñen que caer da burra e decatarse de que efectivamente eles están neste sector porque é un negocio para facer cartos e teñen que decatarse de que a diversidade e historias protagonizadas por todo tipo de personaxes son demandadas polo público. Por que houbo ese cambio de paradigma e cada vez hai máis personaxes femininos? Porque nas audiencias se decataban de que as mulleres eran unha porcentaxe moi importante dentro da audiencia. Entón, aí empezaron a dicir, pois vale, vamos a poñer máis personaxes femininos. Teñen que decatarse de que é unha boa estrategia de negocio e hai Claro, que convencelos deso. é que eso de que as mulleres somos un nicho de mercado a mí enfadame moitísimo, porque a ver, vamos ser un nicho de mercado, o sea, é que eu penso que é certo que ao final, como suelen ser eles os protagonistas, que están educados eles de identificarse no home, pero eu de pequena vi Spiderman a tope, sabes? Non pensaba que non pudera ser Spiderman, pero eles si é Spiderwoman, parece que, non, é para chicas. Efectivamente, de repente, esta etiqueta de esto es para chicas ou esto es de chicas é unha cousa tremendamente terrorífica no sentido de que por que eles non van poder ver historias de chicas, que non son historias de chicas, son historias de seres humanos, igual que a eles. Ao final, sabes, é así de simple. E o de nicho de mercado, claro, por exemplo, estou pensando agora en Estirando el Chicle, vale, que non é tal, pero de repente o éxito que tivo Estirando el Chicle, o éxito que tiveron Carolina e Victoria, joder, a xente caeu da burra dicindo, ostras, pois igual aquí hai mercado para explotar, hai interese. Nese sentido, eu creo que gracias ás novas plataformas, pero falo tanto de tele como de podcast, nos están axudando a gañarlle un pouco a batalla e avanzar un pouco máis rápido que o Vaticano, porque de repente o que diste, Lidia, resulta que La Casa de Papel en Antena 3 pasou un pouco sin pena ni gloria e de repente nunha plataforma funciona e hai historias que sí, digamos que hai as minorías nos vemos máis representadas gracias ás plataformas e damos la sorpresa e o que diste, pois se pasa con Estirando el Chicle ou con Dos rubias moi legales ou, non sei, con Buenismo bien, que digamos que hai cousas que están pasando que se non houbera estas novas plataformas tardaríamos o mellor 100 anos directamente en chegar a que ocurrisen certas cousas e que se plantexen os directivos en que se pode invertir en novos proxectos con novas realidades, novas identidades e donde de repente xa non seamos protagonistas, o sea, personaxes secundarios completamente. Claro, pero parece que temos que nos autoproducirnos esas cousas, triunfar, e unha vez que triunfamos xa nos dan entrada, non? Quero dicir, primeiro, nadie confía en ti, tes que demostrar o que vales, non? Cando, pois, noutros casos non é así. Así que, xa digo, efectivamente, tanto en podcast como ficción sonora, como produtos que son de presuposto máis limitado, semella que sí que temos cabida, pero hai que dar o seguinte paso e que mulleres estean en super mega produccións tremendas. Por exemplo, a min unha cousa que sempre que me chamou moita atención é que, por exemplo, Los Anillos de Poder, que é a serie máis cara que se fixo ata o momento, non? E que a min chamou a atención que colleron a dous guionistas sin moita experiencia previa, con experiencia previa, pero tampouco tiñan moita. E o que pasa que son dous homes. E eu sempre me preguntaba, isto pasaría se foran dúas mulleres? É unha pregunta sen resposta, non digo que a resposta sexa non, nin de coña. Pero casi que sería Nin de non, coña, non? claro, pero si é verdade que ao final o que vende, o motivo polo que acabas facendo unha serie, sobre todo, é a confianza que inspiras nesa plataforma ou nesa cadea, e é verdade que como que para que confíen en nós, eu creo que cada vez menos, o sea, hai produtos aí que están
que son referentes e que están escritos por mulleres e cada vez é máis habitual. Pero bueno, aínda xa digo que estamos lonxe. E en Galicia, bueno, en Galicia estamos moi lonxe. Iso quería preguntar eu, que como vedes vos coas vosas traxectorias o panorama aquí, ¿no? En plan, si hai especificidades que nos afectan como creadoras galegas. Eu falo das series, vale? Só podo falar deso. Claro, agora mesmo, por un lado, faise menos ficción en Televisión de Galicia. Isto é unha cousa que falamos moitas veces no sindicato. O facerse, a Televisión de Galicia fai menos series e o facerse menos series hai menos posibilidades para que un guionista entre aí ou aprenda, para que alguén novo entre dentro da profesión, non? Porque isto é un oficio que se ten que aprender. Isto é como calquer outro oficio, e que para aprender a escribir, pois tes que escribir e tes que estar aprendendo de xente que escribe, é así, non ten máis misterio. Entón, agora é máis complicado entrar en equipos a aprender e a escribir. E ao mesmo tempo, estáse producindo moito para fora, en castelán, co que temos que competir con outros guionistas que escriben en castelán. De repente, si as produtoras galegas traballan para plataformas, as plataformas exixen que sexan guionistas pois un pouco máis bregados, con máis experiencia, unha vez máis, que aporten máis confianza. Co cal, a xente nova e, sobre todo, as mulleres que se intentan incorporar ao mercado laboral, é cada vez máis difícil entrar. Eu creo que aí podedes falar perfectamente calquera de vos. Eu, no meu caso, para min foi moi complicado entrar nas series, tiven que estar, pois, 8 anos facendo outras cousas e traballando e xa daba por imposible. Eu pensaba que xa non ia ser guionista de series, cando de repente tiven a oportunidade, pero tiven a oportunidade de aprender e de formarme nunha serie en emisión, algo que hoxe é casi prácticamente imposible. Entón, a situación como guionista de ficción en series, eu creo que é preocupante, porque non se dan as circunstancias para que entre xente nova e mulleres, por suposto que somos maioría nas facultades, pero non se reflicte esa maioría que hai nas facultades no mundo laboral. Algo pasa aí, e unha das cousas que pasa en Galicia é eso, que non se pode entrar nos equipos de guión, porque non hai postos. Sí, gostaríame puntualizar unha cousa en xeral do que estamos falando, de que ten que haber máis mulleres, e decir que non ten que haber unha sola, porque ao final, se estás nun equipo con 7 homes, vas a escribir como a eles, non vas a deixar a túa mirada, porque ao final, inda que non queiran, van te censurar. E de feito pasa tamén en programas. Eu non sei se fora Victoria, comentando cando ela estuvo guionista en La Resistencia, que son bastantes guionistas, e estaban solo 2 mulleres, e como vale, eu estou me riendo aquí do chiste de pollas e tal, pero igual a mí gustaría falar da copa menstrual, porque, non sei, pois a primeira vez que a usas para todas é un pouco como, ostras, isto. Entón, igual é un tema pois gracioso falar de temas da maternidade, porque, bueno, pois Jorge Ponce estuvo falando da paternidade un montón de tempo. E por que non unha muller falando da maternidade? Porque, en plan, bueno, xa, sabes, non sei. É que é algo que me enerva un montón. De feito, fai pouco, ainda lín un titular que era de Men's Health, me parece, que decían que facer, bueno, unha noticia de homes, obviamente, que facer durante a túa baixa de paternidade. Pois, spoiler, atender o teu fillo, que para iso está, sabes? Ves ese tipo de cousas que como que non o tratan igual para nada, non sei, non se pode facer humor ou así, e parece moi importante, volvendo para atrás, recollendo a cable, que estemos pois máis mulleres presentes, porque unha sola é o cupo de quedar ben de decir, teño unha muller, bueno, non é ser realistas. Sí, o sector para min é complicado, diría que en programas ten unha dinámica diferente, completamente distinta ás series, pero sí que hai unha certa producción,
pero é complicado entrar nos equipos porque moitas veces xa, claro, reclaman xente formada e para formarse hai que traballar. E entón é un absurdo porque evidentemente se non traballas, cando te vas a formar? Non ten sentido. Entón, evidentemente, sí que é unha situación preocupante, porque a min pasou un pouco mesmo. Eu quería escribir, pero cando empecéi, eu pedín permiso casi, digo, a ver onde me deixan, e empecéis traballando en producción, porque non, digo, pois mellor aquí que ao mellor servindo copas. O sea, tampouco era en plan, isto está máis cerca e ao mellor se estou máis cerca, pois cádrame antes, e cadrou, pero non digo que foi a sorte, porque traballas moito para ter o teu momento, pero é moi difícil e o sector é limitado tamén. O sea, sí que creo que en programas ti podes desenvolver un proxecto, podes crear un formato, podes traballalo. Sí que hai plataformas nas que podes presentar os teus formatos, pero logo hai unha produción limitada, por exemplo, e é complicado que aposten por ti. Ou o millor poñenche alguén ao lado para que tampouco estaría mal, quero dicir, tampouco será unha moi mala solución, pero mellor hasta nin pasa, porque como non tes experiencia é moi interesante, pero non aposto por ti. É un sector difícil. Totalmente. Eu, con respecto ao que dicía Sara sobre a voz masculina nos equipos, claro, nas series, isto igual rompe algún corazón, nas series non escribimos o que queremos, nin como queremos. Resulta que hai unha persoa que é creador ou creadora da serie que establece como se escribe esa serie. E os demais guionistas teñen que replicar a súa forma de escribir. Entón, se esa persoa é home, pois evidentemente a súa visión vai ser moi específica, porque é a persoa que crea os personaxes, que crea o universo desa serie. E os demais guionistas que se unen teñen que replicar ese universo. Entón, por iso digo que é fundamental que haxa máis mulleres creadoras, máis mulleres produtoras executivas, co control sobre o que se escribe e o que se fai. Porque a veces, xa digo, ti escribes as cousas e eu escribín, non vos podo dicir a cantidade de personaxes eso, con sobrepeso, de mulleres con sobrepeso que escribín. E ao final, xa o sabedes, sempre acaban escollendo pois, a unha actriz que é normativamente atractiva, pero que vai mal vestida. E digo, non é o mesmo, non é o mesmo vestir mal, sabes? Que tal? Non era esa a idea. Ao final, cando non tes control sobre o que escribes, pasan ese tipo de cousas. Por iso digo que, polo menos nas series, é fundamental mulleres nese... É que non me entusiasma moito a palabra showrunner, pero é que é importante que haxa mulleres nese posto, non? De creación máis produción executiva. E despois, en canto a que a túa voz, claro, ao final non é que te silencien, pero ao final aquilo non é exactamente unha democracia, pero todo o mundo opina e, lóxicamente, se estás en minoría, pois a túa opinión igual conta como un pouco menos no sentido de que hai máis tipos opinando. Eu nunca me sentín silenciada polo feito de ser muller. Si é verdade que, por exemplo, traballando en comedia, porque falabas ti de tipos de comedia, Sara, a comedia hai como unha concepción tamén de que as mulleres non somos graciosas, non? E a min fíxome gracia que eu, despois de estar traballando, levaba como 100 e pico capítulos de Padre Casares, que no seu momento pois foi unha comedia, joder, que tiña eso, que chegou ao 36% de audiencia, podía che gustar máis ou menos, era o teu tipo de humor ou non, pero era unha comedia exitosa, levaba 100 e pico capítulos de Padre Casares escritos, cando me propuxeron para escribir outra comedia.
a resposta da persoa ao cargo foi, pero si Lidia non é graciosa, como se eu tivera que ir pola vida facendo chistes, non? O sea, sabes, igual, eu sempre digo mesmo, tampouco matei a ninguén todavía na realidade, e dáseme de puta madre matar xente, sei moi ben como desfacerme dun cadáver, o sea, non me provoques, por favor. Este rollo, porque é verdade que hai unha concepción, eu creo, de que as mulleres, completamente equivocada, de que as mulleres non somos graciosas. E xa digo, en Padre Casares, pois escribiu xente como Araceli Gonda, escribiu un mogollón de mulleres, escribiu un montón de mulleres que despois pois decataste de que ese concepto está completamente equivocado. Sí, a ver, tamén o que decía de que a veces somos silenciadas, bueno, entre comillas, tamén penso que, por exemplo, falabas das pelis de Disney antes, que as mulleres, ao final as princesas Disney, que tiñan moitas menos diálogo, tamén pasa nas pelis, non só as de Disney, mas ben as comedias adolescentes e todo isto, que sempre lle matan a nai. Entonces é como, wow, eu lín bastante sobre o tema, non me acordo en que libros, de feito estuve pensando pola mañán para poder citalos, comentaban así, facendo varias entrevistas e decían, no, porque ao final moitas películas dese estilo van sobre crecer, entonces cando tes unha pérdida non tes en que apoiarte e tal, era en plan xa, pero mata o pai tamén algunha vez, a ver, nin que se relaciona nai, a ver, amigo. Hai unha serie de tropos, é verdade, unha serie de tropos que son como estereotipos que están establecidos, que moitas veces nos no caso da ficción en Galicia, porque moitas veces vas co piloto automático, porque temos que escribir moi rápido e non podes facer este exercicio de pensar ben si este personaxe, como é esta historia, como esta trama, e é unha serie de tropos, xa vos digo, como ese, por exemplo, escribindo thriller, hai un tropo que sempre me preocupou moito, que é a muller no refrigerador, que eu estou farta de matar mulleres. Eu cada vez que me piden un thriller digo, por favor, que non empece co cadáver dunha muller nun monte, porque chega un momento no que dis, vale, non é que eu teña responsabilidade a hora de mostrar eso, porque é unha realidade, porque as mulleres mátanos, eso está claro, pero estou farta de contar historias na que as mulleres ao final acaban sendo cosificadas porque son un cadáver nunha sala de autopsias. Entón, xa digo, ese sería un tropo. Hai o tropo da, como se chama? O efecto crepúsculo, non? O efecto crepúsculo é que parece que como a protagonista é unha tía, parece que a historia vai dunha tía, cando en realidade a tía pásase todo o rato, ai que guapo é Edward, ai Edward, entón toda a historia estará protagonizada por unha muller, pero en realidade a historia vai dun tío, sabes? Non é igual que sexa protagonista unha muller, o sea, xa digo, hai unha serie de cousas que repetimos de forma inconsciente, como se chama, o efecto Highlander, o de solo puede quedar uno, porque hai unha muller, un gay, un negro, sabes, como que, vale, temos representación, pero un de cada, non? Efectivamente, hai unha serie de cousas que moitas veces porque o fas de forma inconsciente, porque tamén recibimos unha educación, a educación que recibimos, e moitas veces non és consciente de que repites ese tipo de fórmulas, por así dicilo, non? O que pasa que, bueno, que xa digo, ás veces en Galicia non temos tempo para pararnos a reflexionar sobre estas cousas, non? Non, si, tamén, eu falo en xeral, que pasan moitas máis series, non é só aquí. Tamén a mí unha cousa que me molesta moito é cando banalizan o tema das violacións, que parece que para darlle trasfondo a unha muller, pois tuvo que vivir ese suceso tan traumático, non? Entón, eu eso, non sei que opinades dese tema. Sí, o de utilizar a violación como un recurso narrativo e eu estou en contra e tamén escribín moitas violacións. A min dame, e cando vexo nunha serie repéleme moito, sabes? En plan, bueno, tío, podías buscar outra cousa, xa? Pero eu non sei. Aí está
a reflexión de que é o importante na tua historia, dependerá de que historia estás contando, non? Evidentemente, e que se trate ca veracidade e con todo o respeto do mundo como guionista. Eu creo que eso é o fundamental, que ao final, se o tratas desde unha perspectiva con toda a verdade e con todo o respeto, podese falar de calquera cousa, pero sí, a min ese tipo de tramas para de repente a que non se nos ocorre que facer con este personaxe feminino a min, por exemplo, pasoume de unha serie xa moi antiga con Danton Abbey, que tiñan un personaxe feminino que era super potente, que era unha das criadas, e de repente, o sea, de repente xeraronlle a trama da violación e cargáronse todo o personaxe na miña opinión. É delicado, pero ao final falas desas cousas, non falas, pasan o tema, o tratamento da violencia cara ás mulleres tamén é algo que temos que reflexionar a hora de escribir historias, creo eu. Sí, en base ao que acabas de dicir, eu lin tamén de como se contan, que igual tamén non é só que tamén responsabilidade dos guionistas, senón tamén logo dos directores, porque como se realiza iso despois, non? É como se recrea moito en algo morboso que realmente resulta innecesario, non? E non aporta nada, é como máis algo moi gratuito, e tampouco sei ata que punto, o sea, sí que hai certa responsabilidade como guionista, pero claro, supoño que tamén o director logo ten a responsabilidade final de como conta iso. Pero sí que é certo que en moitos casos é como unha exhibición de violencia por violencia, que a min como espectadora pois é que repelen. É como, vale, é que non teño nin ganas de ver isto. E supoño que por esta exposición moitas veces que casi gratuita. É pornográfica, hai unha Sí. romantización da violencia na ficción en xeral. Para min a violación sería a expresión última dunha violencia contra as mulleres, digamos, a violencia máxima, pero en programas e en informativos outro tipo de violencias están moi normalizadas e para min isto redunda no que dicíades, do que falábamos antes, da importancia de que haxa mulleres en postos directivos que se asombren, que se asusten de ver. A min venme, ahora pola mañán, non sei, Aruseros, todas as mañáns pon a 4 mulleres en minisaia en frente de 4 homes en pantalón. Non entendo por qué, pero estou segura de que non hai unha productora executiva, unha directora, alguén que teña 2 dedos de frente e que diga por que están 4 mulleres producidas como se foran de festa e 4 tipos casi en chándal falando de actualidade ás 8:30 da mañán. Isto é unha violencia normalizada, pero tamén é normalizado que a chica do tempo teña unha cintura como se fora unha princesa Disney. Tamén está normalizado que en todos os programas non haxa mulleres que se saian da norma. É un problema e todo iso son violencias. E se houbera mulleres en postos directivos ou homes máis traballados, ollo, porque, a ver, non lle quero botar a toda a culpa aos homes, pero o home traballou un mogollón en deconstruirse, en darse conta, en entendernos, en ser un interlocutor. E se houbera alguén con un pouco de siso, pois seguramente a min o de Aruseros é algo que me estoupa a cabeza. Estou vestindo o meu fillo ás 8:15 da mañán e vexo 4 tipas vestidas como para ir de fiesta. Pero que me está contando? Isto que es? Señoros. O sea, qué asco. Perdón, que me altero. No, a mí pásame igual con la ruleta de la suerte. É que, de feito, quería comentar, traía aí un par de cousas que vin que dixen, vou facer un estudio, como se viñera aquí un exame. Entón dixen, vou a ver de onde ven isto, cando se creou no GOM seguramente, pero bueno, mirei, o formato é de 1973, non me acordo do nome do home, pensei que me iba a acordar, non? E despois chegou a España no 90 e presentaba Maica. Vale, pois sí, ten unha muller que facía girar as piecitas, que, bueno, así un pouco tamén o rollo como un dos tres, no? Que as zapatos guapísimas e tal, pero, bueno, vale, nos 90, literalmente, que tiña un vídeo, non vou poñer,
giraban de verdade. Dis, bueno, por lo menos ten un pouco de utilidade. Igual podía ser unha muller non tan florero, pero bueno. Pero é que agora é como... O sea, é de mentira, esa persona pasa así. Está facendo de mentira. Entón é demencial. O sea, a mí pareceme un programa que como, joe, sí que estuve vendo, de feito, as promos a propósito desta nova tempada, que empezaría en setembro, sí que poñenlle nome a elas, e que é Laura Moure, creo que era, ten unha, bueno, un pouco máis activa, ¿no? Por lo menos fala a veces, non é só, ¿no? Pero digo, ainda así, joder, estamos en 2023. O sea, Claro, é que vos non vos criastes cas Marmachicho e con Noche de Fiesta. Aquí hai unha diferenza xeracional. Claro, que de repente, efectivamente, cando dicía Inés antes, non hai aquí ninguén con dous dedos de frente ou ninguén que nacera no século XXI, sabes? Porque efectivamente hai unha serie de cousas que xa hoxe en día non se entenden, o sea, de verdade. E non se trata de ser políticamente correcto, o sea, porque hai, xa está todo o mundo que non se pode facer nada, non, se trata de ser xusto ca realidade deste mundo e deste século no que vivimos, non? Sí, sí, de feito, hai, a ver se me acordo o nombre, creo que de RTV Lab, que fixeron ahora polo 8M unha iniciativa na que se pos o teu ano de nacemento, salenche como algúns dos programas que che marcaron e tal. E saliume o telecupón. Desbloqueei aí un recuerdo que eu de pequena encantaba o telecupón. E non xogaba nadie na casa, pero eu quería ver o telecupón, porque salían as chicas tan guapas aí, en plan, decena de millar, 3. E eu decía, eu quero ser este de maior, porque só ir aí, decir un número, ser guapa, e en plan, claro, de pequeno dixo, xa, hostia, eu tiña, pues, eso, despois vas crecendo, de hostias aí a tope, pero ti de pequeno, a mí parecíame genial, e ahora vexo e digo, Dios, existiu isto? Existiu de verdade un programa que era, bueno, xa hai unha aplicación con mías, pero existiu un programa en serio no que unha tipa sacaba unha bola con 3 señoros ao lado, por supuesto, sabes? Porque na mesa despois era como, sí, 3, 7, 8, saben sumarse. Sí, dixeronme o número, saben? Isto. O sea, eu, de verdade, deixoume alucinada. Eso. É que é unha pasada. O que comentas ti de ORTV Lab, non? De en que ano naciches e como influiu o que estaba pasando nese momento, non? O, por así dicilo, o machismo que te criou, non? Nese momento. E hai moita presencia de contido audiovisual. Falaban de Crepúsculo, non? De como romantiza unha relación que ao final é super tóxica, pero venden xa como, que bonito, non? E a influencia tremenda que teñen as pelis, os programas de televisión, as series, porque todo iso ao final que está no teu día a día e como te influen, é que é unha pasada. Quero dicir, se ides a aplicación, a metade das cousas ao final son, pois iso, programas de televisión, series, películas, non? E como poden chegar a influir. Bueno, non sei se ir pasando un pouco a turno de preguntas, non sei se tedes por aí algunha preguntiña para mandar polo chat ou activar a cámara e comentar por aquí. Se non, seguimos falando, non pasa nada. Seguimos aí falando. Bueno, se ides tendo preguntas, ide facendo, se non continuamos, que non hai problema. Queríamos falar dun tema que é o síndrome da impostora, ou do impostor, que penso que nos toca a todos, seamos homes ou mulleres. Entón, pois non sei se podedes falar un pouco desto. A mí pásame que cando escribo algo que me gusta, sempre o deixo un tempo e despois digo, non, seguro que non está bueno. Ou cando che pasa algo bo, que sempre atopas aí esa vocecita, non, de que che hunde un pouco. Non sei vos como lidiades con isto. Sí, eu creo, bueno, efectivamente o síndrome do impostor eu creo que afecta a todos, pero hai estudos que din que afectan máis as mulleres. Eu tamén o creo. O sea, non é unha opinión, hai estudos aí. É que de feito nunca souben dun home que dixera que sentía o síndrome de impostor. No, eu sí, pero sí que vexo, cando falo con a muller, é como o 100% das mulleres encuestadas, sí, e os homes non. A ver, eu xa o penso, traslado a un sistema social de a discoteca, non? Porque eu creo que o mundo é un pouco como a discoteca a veces. Eu digo, creo que todas as mulleres teñen que entrar a ligar tamén, e non só eles, por suposto, pero sí que é verdad que os tíos son moi de ir en plan, que, tal, e ti dixe que non,
e pa'lante la vida, venga, outro tal. E nos quedámonos máis jodidas. Eu creo que todo ese sistema social que temos aí, da forma de que nos crían, de nos non levantar a man na clase, de quedarte sentada, de mellor calar que dicir unha cousa da que te arrepintas ou quedar de tonta, que todo eso tamén nos ven aí moi imposto para isto. Perdón, deixemos falar. Totalmente, eu, vamos, o síndrome da impostora totalmente metido. Eu aí pouco, bueno, é que en cada traballo sempre digo, "Buah, tal, foi sorte, chamaronme por sorte ou tal, non sei que", e non digo, joder, chamaronme porque eu merezo ou porque, hostia, porque son boa. É moi difícil traballar con esa voz na cabeza, que eu creo que ten moito que ver ca autoexixencia que temos, moitas veces con este... Hai unha cousa que eu adoito preguntarlle aos meus compañeiros homes e que todos me miran como se non souberan de que falo, que este rollo de a responsabilidade de ser a única muller no equipo. De repente eu digo, joder, como si eu tivera que ser a representante de todo o xénero feminino nese momento aí, que diste, hostia, xa é bastante difícil o traballo, ter que escribir, traballar nunha serie que é algo horrorosamente, que é algo terrorífico, de verdade, e ainda por riba meterte en riba o peso de ter que ser a representante de todas as mulleres do mundo, e se o fago mal, de repente, ai, Dios mío, e eu teño preguntado aos meus compañeiros, ti sínteste responsable do xénero masculino cando traballas? E miranme e dime, no, ni de coña. Entón, a min non sei se vos pasa, a min pásame tamén un pouco eso, non? De dicir, pues, joder, teño que facelo mellor, teño que ser non sei que, e ao final métome tanta exixencia a mí misma que non hai cabeza que resista eso. Por lo menos no meu caso vai por aí. A min pásame tamén, pero creo que moitas veces o síndrome da impostora se lee como unha especie de vestixio de socialización, algo que queda aí endóxeno, que é noso, que nos temos que xestionar na soidade do noso cuarto, como cunha lectura, perdón, es que teño o can aquí, como cunha lectura que queda totalmente desvinculada da estructura e dilúe todo o marco de responsabilidades, sabes? Como que, joder, sí, eu teño síndrome da impostora, pero que tamén me atopei moitas veces con un montón de persoas que me devolvían que eu non merecía estar ali, que o meu traballo non tiña valor, ou que se estaba ali era, pois eso, por sorte, ou, bueno, é dicir, está vencellado a experiencias que están agora, no presente. Que non sei que opinades vos, pero eu creo que en xeral as mulleres estamos moito máis baixo lupa cando ti te mostras, non sei, moi determinada a facer algo, a expresar unha opinión, é como, dona, que non sei que hai como esta doble forma de velo, non? Se é un home, que líder, non? Pero a min pásame, como, claro, pero é que isto que me dis, se fose unha tía, se fose un tío, perdón, non me estarías dicindo. E cando ti, pois, intentas dispoñer de facer isto así ou así, ou es máis expresiva ou coa túa forma de opinar, vese como, que carácter tes, o que, pero é que ao revés, plantearía da mesma forma, e creo que sempre, case todo o que fagamos vai estar baixo lupa, moito máis, dende logo, que no caso de que se fósemos tíos. Eu non sei se é autoexixencia, pero eu teño a impresión de que a min agóbiame o de ter que ser sempre unha supermuller. O sea, de poder co traballo rendir totalmente no traballo. Eu, no meu caso, non son nai, pero sí que tiven durante moitos anos que compatibilizar o meu traballo co cuidado a maiores dependentes.
e de repente era como, pois teño que poder con todo, non? Era, teño que dar o mellor de min mesma na serie, teño que estar aquí cos meus pais, cuidar deles, porque teño que ser eso, unha supermuller. E ao final, eso, de verdade, unha carga que eu non sei si os homes tamén a teñen, eu non o sei, de verdade, a min, por eso me gustaría que houvese hoxe aquí máis homes e que nos desen tamén a súa opinión e o seu feedback. Iso ao final acaba desgastando moitísimo. Polo menos no meu caso foi así. Esa presión de ter que estar, dar sempre o 200%. Bueno, xa non digo a xente que tedes fillos, que son a conciliación laboral con este traballo pareceme súper complicada. Conciliación rima con camión. E é todo o que teño que dicir ao respecto. Eu sempre que podo formo equipos de mulleres. Porque sí. Porque se podo, penso, e por que non? Porque ellos han contratado entre ellos toda a vida. E é algo que fago moi conscientemente porque fun atopando nestes 22 anos de profesión mogollón de mulleres que pensan que non son impresionantes. Peña boísima, superválida, traballadora, con un teito de cristal brutal, que non pasaron de redactoras, en moitos casos, e son xente que vale mogollón, e que non tiveron, pero vamos, que non tiveron oportunidades prácticamente ningunha. E algunhas porque son nais, porque non podían conciliar, porque non lle facilitaron, porque non traballan nun entorno seguro, que entendan que tes que conciliar, que dá o peito, e que tes que sair a quitarte leite, que tes un cativo e que para ti facer 2 horas pois é un mega sacrificio, porque hoxe, por estar aquí, teño unha parella que fai un apoio, pois que está coparentando conmigo, o sea, que é digamos que estamos os dous corresponsables dun cativo e podo sacrificar o tempo que teño en todo o día de estar co meu cativo, hora e media, para facer algo que profesionalmente me parece hiperimportante, hiperestimulante e que lle dou moitísimo valor, que estar aquí con vos. Pero de verdade vos lo digo, que ser nai, eu penso que non é fácil nunca. Está guai non ser nai tamén, que alguén vos lo diga, por favor, as que non sodes nais. O sea, a outra opción tamén é estupenda, pero que é moi difícil conciliar neste sector. Eu vexo así, personal completamente. Eu estou non conseguindo, pero vamos, porque penso que cadraron moitos factores, a Lúa con Saturno e tal, cadroulle. En algún momento pensei que iba a ter que cambiar de sector e só levo de nai 4 anos. Sí, bueno, eu do tema de nai non podo engadir nada que non teño fillos, pero do síndrome da impostora, o que decía Lidia, que cree que os homes, bueno, que non o sabe e tal, eu creo que a nós vennos imposto históricamente ser a excelencia ou senón non vas a chegar a nada, entre comillas, porque ti vas a un museo e vai haber un cuadro da excelencia, se hai un cuadro dunha muller, pero cantos mediocres hai ao lado dun Picasso, sabes? O sea, quero dicir, nós temos que, para estar aí, tens que ser a hostia. Eles poden estar e poden ser mediocres, que non pasa nada, en cambio nos non. Eso teño clarísimo. Creo que sí que é verdad que cada vez pues, temos eso un pouco máis menos habitual, eso pode ser que cos anos vaya mellorando, pero sí que penso que pasa iso totalmente. Que aínda somos unha cuota, aínda somos Sí. como el negro de la película, o que dicía antes Lidia, a gorda, o negro, o gay. Totalmente. Perdona, Ángela. Nada, non ia dicir que falan moitas veces de o complicado que é para moitas directoras, que moitas veces son directores e guionistas, facer a segunda película, non? Porque, sí, vale, consigues con moitísimo esforzo facer a túa primeira obra, pero logo poder chegar a facer unha segunda e igual é por esa exigencia precisamente, non? Porque como que non se nos permite facer algo mediocre ou algo regular, non? Cando os tíos, pues, joder, non é que non haberá pelis malas ou series malas e non pasa nada, porque tamén
ao largo da túa carreira é lóxico que vayas aprendendo, non? Pero sí que é certo que se fala moito diso, de que non é só o complicado de facer a primeira película, senón logo super complicado facer a segunda. Supoño que ten moito que ver con esta autoexigencia que se nos poñen as mulleres. E creo que tamén poder continuar despois da ópera prima está super relacionado co recoñecemento e cos parámetros desde nos que funciona a crítica audiovisual. O sea, autoría ou técnica son os dous parámetros que hai para valorar a calidade dun contido determinado. E non nos recoñecen como autoras, non nos dan o diñeiro para desenvolver a técnica, claro, pois non, claro que non sale mal todo o que facemos, non, pois ópera prima e xa está. Es que hai moita chicha. E vos, Eire e Ángela, o tema de que fixestes unha webserie, ter esas herramientas para poder chegar, que igual, pois, no seu momento Inés e Lidia igual non tuveron, que era moito máis difícil que se veran os teus proxectos, credes que iso axúdanos? A ver, eu creo que ten unha parte positiva e unha parte negativa. A parte negativa é que ao final fas cousas con un orzamento casi inexistente, non? O que falaba antes Eire de orzamento cero, non? Pois, ao final, claro, tes unha obra na que podes, a parte positiva, que tes moita liberdade para crear ti e contar ti e que os personaxes falen como ti queiras e que existan como ti queiras, pero claro, logo tamén tes moitas limitacións para contar según que cousas ou é que é complicado. É complicado, eu vexo unha parte boa, positiva, que sí que hai, pero claro, é que os cartos fan falta para que as historias tamén medren un pouco e poidan ter máis alcance. Sí, é que esa é o problema, que a liberdade está directamente ou inversamente relacionada cos cartos que teñas, non? Sí. A menos cartos máis liberdade, pero menos posibilidade de facer cousas, e a máis cartos menos liberdade, porque tes que responder diante dunha cantidade de xente tremenda. Así que é un pouco a dinámica que ten esta profesión, sí. A min, a verdade é que este ano gustoume moito, bueno, dende que a coñecín, gustoume moito Carla Simón. E cando escoito falar, sempre penso, como conseguiu? O sea, pareceme completamente imposible que conseguira facer unha ópera prima, que conseguira chegar a tanta xente, de repente que ten ese alcance, ese rever que lle estou vendo, e non podo parar de admirala, porque a verdade, programas pareceme que ten, o mellor é porque conozo o camiño, que non o sei, certas pautas ou vías a seguir, pero crear unha obra pois cinematográfica de certo alcance, o que di Ángela, que teña orzamento ou que che recoñezan que podes facer algo máis que contar historias de amor, me parece moi complicado. E de repente eso, que haxa unha autora, por exemplo, como Carla Simón, digo, hola, que guai que esta chica ten percorrido, e o mellor resulta que mellor que Amenábar e pode facer algo diferente. E porque creo que Carla simboliza tamén outro xeito de facer as cousas, non? Porque parece que só se pode dirixir equipos desde a orde e de pisotear, non sei, desde unha forma como de moi de macho alfa, non? E de repente Carla ten unha forma, non sei se escoitastes fala dunha forma tan doce, moitas veces fala desde a dúbida de pois que facemos aquí, pois non sei, vamos a tomar, sabes, o de non ter todas as respostas. E a min eso, por exemplo, é unha cousa que me fascina, porque bueno, pois eu teño un carácter que non é dado ao conflito, e non son de berrar, nin de dicir, pois isto se hace por mis ovarios, non son dese estilo, e ao final parece que cando te moves nun mundo de homes, por así, entre comillas, dicilo, nun sector masculinizado, parece que esa é a forma na que tes de destacar. Eu decateime, por exemplo, de que interrompo mogollón a xente cando fala,
pero porque estou tan acostumada a que se non meto a frase, non, sabes, pero porque ao final foi unha cuestión de supervivencia e acabo interrompendo a xente porque teño que dicir a frase porque senón despois xa non podo falar. Non sei, a min, por suposto, admiración completa por Carla, non sei, o sea, por Carla, porque ao final tamén hai unha muller detrás deso, non? Porque a produtora de Carla tamén é unha muller e a que confiou nela e en facer, porque claro, ti dislle a un produtor, mira, necesito facer un casting de 10.000 persoas, estar non sei cantos meses ensaiando antes de facer a película sen ensaiar nada do guión. É dicir, hai que ter moita, non sei, ter moita fe e confiar no proceso e en que esa persoa vai facer un bo traballo, non? Non sei, a min gustame moito esa forma que ten ela de enfrontarse ao traballo, que non todo ten que ser conflito, non? Que o conflito parece como unha forma moi masculina de enfrentarse ás cousas. Bueno, rapazas, por ir rematando, vou vos pedir que digades algún referente que teñades ou que, se queredes recomendar algunha serie, película, programa que vos guste. Gústame moito Phoebe Waller-Bridge e Greta Gerwig. Cada unha, non se me escoita ben, non? Teño que... Dicía que a min gustame moito Phoebe Waller-Bridge e Greta Gerwig. Cada unha ten o seu estilo, pero sí que creo que ambas son divertidísimas, non? O que comentaba Lidia antes de que as mulleres moitas veces pois temos como este San Benito de que non podemos ser graciosas, pois eu digo, mírate Fleabag porque é super graciosa, é super divertida, e Greta Gerwig creo que tamén. E logo porque tamén, son personaxes que non son perfectos, que son... pero molan moito. É dicir, non se presenta a imperfección delas é moi guai. É como, pero se queres ser a súa amiga, queres seguir sabendo máis cousas desas persoas, son moi humanas, pero porque son moi ricas, teñen moitos matices, non? Bueno, para min as dúas son dous referentes, mólame moito. Lidia ou... Sí, bueno, é que eu, fixemos uns vídeos para a GAG no que falábamos dos referentes, claro, que eu teño un mogollón de referentes, van cambiando, van sumándose ao longo dos anos. Eu é verdade que cando empecé a traballar nesto, empecé como dialoguista, creo. Non, empecé como argumentista, pero cando tiña que dialogar sempre poñía un capítulo de Las chicas Gilmore, de Amy Sherman Paladino, porque dicía, vale, eu quero dialogar como esta pava, non? Entón quero facer diálogos deste estilo. E despois eu, para min, xa dixen antes, a Lee Wainwright, que escribe uns personaxes magníficos, para min é un referente total, pero bueno, que hai un montón de mulleres das que aprendo todos os días e que seguirei aprendendo, porque de repente, de repente aparece Michaela Coel con I May Destroy You, que é tamén unha forza da natureza a hora de escribir, e ou xente como Phoebe Waller-Bridge, que eu creo que o sea, a segunda tempada de Fleabag pareceme unha obra mestra e eu creo que había moito tempo que non aplaudía a pantalla do boa que me parece, non? E cada vez hai máis referentes. Eu cando empecé nisto non tiña moitos referentes, nin sequera tiña referentes do que era un guionista, xa para empezar, non? Pero máis aínda un guionista as mulleres, non? E afortunadamente agora cada vez hai máis referentes. E o importante, eu sempre que co sindicato imos a falar ás facultades, eu sempre digo do importante que é para as mulleres que están ali estudando, que escriban as súas historias. É importante que haxa un recambio xeracional, porque agora mesmo en Galicia somos contadas as guionistas que escribimos, no meu caso, que escribimos ficción, que escribimos series.
ten que haber referentes e eu creo que cada vez máis hai máis referentes de mulleres na ficción. Pois eu, por salir máis un pouco do guión, sigo ca miña teima de que son mamá, a miña loita persoal conseguir criar un neno, un chico, ensinándolle debuxos que teñan argumentos e que traballen as identidades dun xeito non sexista, porque intentando, pois eso, revisar a miña infancia co meu neno, dime conta de que Pataventuras non solo persigue a las tribus de países non industrializados para robarles su oro, e que as mulleres están completamente sexualizadas e que non teñen papel propio, nin trama propia, e entonces foi traumático atoparme con que casi nada do que vin de nena ou a miña parella o podemos compartir con el. E entón agora cada vez que atopamos unha serie, hai unha moi chula que hai en Disney Plus que se chama Bluey, australiana, que traballa dunha maneira moi moderna os roles de xénero na familia, donde o tradicional desaparece e non sabes quen é o papá e a mamá polo que fan, senón que moitas veces se dilúe completamente o xénero e que simplemente é unha familia que se articula de outra maneira, pois é moi interesante para min como nai, e niso ando, a verdade, realmente, pois, agora mesmo buscamos moitas veces cando vemos tele en familia e que é o ratito que compartes pois, pola noite ou a fin de semana, buscar cousas interesantes para ver co teu fillo que non sea unha barbaridade neste mundo no que vivimos hoxe. Bluey, recomendo Bluey, para nenos menores de 7. Eire? Pois eu súmome os vosos, vou decir Alicia Luna, que teño a sorte de que me está mentorizando, ademais, na actualidade, pero bueno, eu xa era fan antes de ser a súa mentorizada. E xa era fan porque creo que ten a capacidade de abordar temas super profundos e super importantes dunha forma que interesa a unha maioría social, que creo que é un exercicio que requiere dunha intelixencia e dun talento pois brutal. Entón, quedaríame con ela. Moi ben, non sei se algunha quer añadir algún comentario para xeracións futuras ou algunha cousa que cree que quede sin decir que podamos reivindicar hoxe, que inda que vai acabar marzo e tal, as mulleres seguimos existindo fora dese mes e podemos decir cousas tamén e tres xuntanzas, por suposto, pero bueno, se queredes decir algunha cousiña... Eu en base ao que... Perdón, podo... Sí. Eu en base ao que ia dicir, o que contou Inés, creo que é moi guai e creo que é moi importante que os nenos comecen a ter tamén referentes femininos e que poidan desfrutar de historias pois de mulleres, protagonizadas por mulleres, igual que Sara vía Spiderman de pequena, pois que os nenos de agora vexan Spiderwoman que lles emole, que non cuestionen, bueno, pero é que é unha rapaza, bueno, pero de que dá igual. E creo que iso é moi importante, a importancia de que haxa referentes femininos. Pero que fagan Spiderwoman tamén, porque Claro. ainda que nos identifiquemos, cuidado, porque a miña favorita de pequena era Mulan, que non sei se é alguén, pero eu encantábame, de feito, bueno, vou vos facer un spoiler, bueno, spoiler novo, todos sabemos que Mulan é unha chica que se viste de chico, pero hai un momento no que se viste de muller e todo o mundo, venga, ala, eu de pequena era como, pero por que nadie fai caso? É que non o entendo, de pequena de verdade que eu dicía, pero a ver, si solo tengo pelo atado, sabes, teno suelto, pelo atado, non entendo. O sea, que é importantísimo eso, sumo modo referentes, e gustoume moito a tua recomendación, Inés, direi ya aos meus familiares con nenos pequenos, ainda que eu non os teña, eso, moitas gracias. Nada, eu quería dar as grazas a GAG por facer este evento, a vos por organizalo, e tamén creo que é necesario que haxa máis eventos destes, que nos vexamos máis, que falemos entre nós, que haxa tecer redes entre nós, non? Creo que é importante, así que non se quede só nunha iniciativa para o 8M e que haxa máis eventos así como este. Eu tamén disfrutei un montón escoitándovos, aprendín un montón e espero vervos pronto. Un placer.
a verdade, un placer e comparto con todas que estaría fantástico vernos en directo e sentirnos, ¿no? Que está guai verse con mulleres, tamén con homes, un saúdo a todos. Pero tecer redes, que eu botei moito de menos estes anos de pandemia, pospandemia e tal, pois estar nas actividades de AGAC particularmente, que para min eran moi importantes na miña axenda e que creo que o que fai AGAC é moi valioso. Pois moitas gracias a todas, darvos as gracias por participar e, sobre todo, pois facelo con moito entusiasmo e con moitas ganas de estar aquí. Eu seguiría falando un montón de tempo porque están vindo cousas de isto podemos haber falado e tal, pero non pasa nada, quedan para unhas cañas, que tamén é un ambiente guai, aí igual podemos falar un pouco de produtores que non se falou. Bueno, máis nada, moitas gracias a todas por vir, gracias ás que nos están vendo hoxe, e os que nos verán no futuro, porque isto vai quedar na rede, entonces pode ser 2030, así que moitas gracias e bueno, sobre todo agradecer a GAG, como decía Lidia, a súa labor, os que non estedes na GAG que estedes vendo isto, ou bueno, a GAG os sindicato de guionistas, pero seades directores, actores, sindicados, porque é moi importante, sobre todo os que están empezando. De min rironse que flipas, podedes falarme, deixarme un comentario despois onde este e conto vos cousas, para que digades, si voume sindicar porque non quero ser como esta payasa, e que se ríen de min tanto. Así que esa é a miña última mensaxe e vémonos pronto.